A que cheira, papá? Cheirache raro. Pois se cadra tes razón, algo fede. Será mellor que lle preguntemos ao Tigre do Futuro. O Tigre do Futuro, o podcast de A que cheira, papá. Benvidas un día máis ao Tigre do Futuro, o podcast que facemos desde o Magazine Cultural A que cheira, papá. Sei que normalmente comezo esta especie de editoriais de entrada cunha reflexión sobre algún tema que me interesa a min e que conecto ás veces moi tangencialmente co asunto da futuroloxía e do pensamento máxico, que é un pouco o tema deste noso oráculo do tigre. Con todo, hoxe ides permitirme unha pequena excepción porque, aínda que tiña unha cousa escrita e preparada, a actualidade imponse e resulta que hoxe, que a actualidade sempre é hoxe estou pletórico. E punto. Estamos a luns, acaban de cambiar a hora, fai un día solleiro e aproveitando que o solpor é máis tarde, aproveitei a sair dar unha volta coa bici antes de gravar aquí coas compañeiras de Oráculo. Saín polo Parque do Sar, que estaba chea de xente, había moitos cativos, e ben se notaba que estamos xa nas portas de abril e a primavera comeza a explotar en todas partes. Os carballos sacan as primeiras follas así moi verdiñas, as aciñeiras teñen toda a flor fora xa e as chorimas rabean por riba dos toxos. Ademais, como xa estaba ben arriba, cheguei a casa e me collín un par de laranxas para facerme un zumo e é que non lle podo pedir máis a vida. E estou moi contento e sei que pode ser un asunto hormonal, non? Que igual que o resto dos bechos da natureza, vexo agromar as árbores e me ferve o copo. Pero eu que sei, vale, que me ferva o corpo, pareceme xenial a fervedura. Hoxe non hai conexión co asunto da felicidade co futuro, porque estou moi contento co presente, que ao final é onde vivimos case todo o tempo, a verdade. En fin, para acompañarme neste tigre pletórico, penso que estou acompañada das mellores compañeiras. Por unha banda, anda por aquí o Rubén Amado, que é especialmente boa adición para o tigre de hoxe, porque xa ten como certa fama online de bon vivant, de home que sabe disfrutar dos praceres secretos da existencia. Que tal, Rubén? Como me definía un día Philip, que traballas? Eu pensaba que andabas polo monte cos paxaros as cousas. Tens como obxectivo convertirte en monxe franciscano, sabes? No, o meu obxectivo é restaurar o priscilianismo, pero franciscano pode ser un pouco máis. Hai que entrar pouco a pouco, hai que entrar por unha orde que non parece como invasiva, que non parece que moleste e tal, e despois, era priscilianismo all the time. De repente, en pelotas. Tamén anda por aquí o Philip, que creo que non está en pelotas. Si interromper esta maxia para a xente que só nos escoita non nos ve, pero penso que Philip está vestido hoxe. E que dicía que normalmente hai a lenda de que a xente moi graciosa non é moi feliz, pero Philip rompe esa regla non escrita sendo moi gracioso e normalmente estando moi feliz. A verdade que case sempre que me atopo a Philip está como con ánimo positivo e disfrutón tamén, disfrutonio. Que tal, Phil? Normalmente estaría, pero o venres non se botou o luar e eu non sei como vou aguantar até o venres. Bueno, pero había razóns de peso para que non se botase o luar, Xa, secunda a folga da TVG tamén é importante, joder. Pero gracias por decir que son gracioso. que ninguén se diga que eu non trato ben os meus contertulios, Como? Que ninguén diga que eu non trato ben os meus contertulios, É verdade, ninguén nunca dixo eso de ti. E por último, anda por aquí tamén a Violeta Pérez, que teño a sensación de que vai ser a que rompa a nosa burbulla de felicidade, indicando que efectivamente estamos sendo esclavizados polas nosas hormonas e temos que evitar picos de super felicidade para non ter momentos de super bajón. Que tal, Bio? Eu teño que dicir que estou moi decepcionada porque non me gusta este cambio de hora. Xa era momento de que alguén o dixese. Sei que non é unha opinión popular, pero dame igual. Pero, para compensar e non ser unha persoa tan aguafestas, acabo de mandar un gif de Galloso bailando que Philip pode ver
24 horas ao día ata o venres para calmar un pouco o mono. Xa está. Que momento tan radiofónico, para a nosa audiencia, sírveme, un sí, GIF sí. que eso está no noso grupo de WhatsApp, sabes? Pois poderías publicalo. Eu creo que debería calquera cidadán e cidadá galegos debería ter este GIF. Será a descripción que é Galloso bailando co fondo dos Teletubbies. Non sei cando Galloso aparece nos Teletubbies. Eu tamén iba a dizer que outro factor que está axudando aquí é que tamén de vez en cando na pantalla de Violeta aparece algunha imaxe de Enrique Iglesias tomando un café, algo así. Como nunca sabes que vai aparecer. Volvese completamente críptico o programa, sabes? Ninguén entende nada de que falamos, sabes? Son todos memes visuais que só compartimos entre nós, risas. É todo para que Violeta intente esquivar a bala de que non lle gusta este cambio de hora e prefiro de inverno, que é a opinión máis impopular posible da historia, Dame igual. Eu estou aí para, por fin, darlle voz a toda a xente que pensa como eu, que creo que moita máis do que realmente o di, como a xente que vota o PP. Igual. Eu estou de acordo. Horario de verán é horario dos folgazáns. Non me deixades ter cousas bonitas, Bueno. Como sempre, sei que todas estáis desexando ofrecer as vosas historias ao tigre, pero incluso nun programa tan pletórico como o de hoxe, que ninguén me vai a estropear, precisamos dunha pregunta para achar a orde. Como tema hoxe era un pouco bucólico de min describindo as fermosas regalos da natureza, a pregunta vai tamén un pouco por aí. Cal foi a última vez ou a vez que recordades con maior intensidade en que collichedes un froito da natureza, ou unha froita, unha verdura, ou algún elemento comestible directamente da natureza, e o comiches diante da planta, así como disfrutando do agasallo? Pois eu iba a dicir as moras, pero acabo de acordarme que unha vez fun a última vez, este verán, además, fun a horta de meu tío a jodinlle fresas. Creo que esa fui. Quizáis o mellor significado polisémico de foder fodinlle unhas fresas ao meu tío. Non vexo a polisemia, verdad? Que lingua fermoso galego. Pero consideras que ya roubaches? O sea, estaba teu tío diante de cando as comiches? No. Ah, vale, entón sí que as fodiches, Entón sí que foderlas Claro. duro. A ver, e os outros que? Eu, mira, os meus pais agora mesmo están vivindo no sur, non están vivindo en Galicia, entón están moi emocionados porque teñen colleita propia. Entón, pois, teñen árbores que dan froitos, teñen un olivo, teñen non sei que, e teñen un mandarino. Entón, meu pai, que está xubilado, érguese todas as mañáns e vai contar as novas mandarinas que saen, que despois, evidentemente, pois, as que se dan igual son un 10%, non? Entón vai aí, contas todas as mañáns e así día tras día. E resulta que déronse 2 mandarinas e o meu pai agardou ata que eu cheguei ali e fíxonos unha reportaxe de fotos a miña nai e máis a min en plan, en dirección a coller a mandarina, rodeando a mandarina coa man, collendo mandarina, facendo así, abrindo a boca. Entón, pois, bueno, foi un momento bastante cómico, aparte miña nai e máis eu evidentemente sobreactuamos un pouco para reírnos da situación. Foi a última vez. Isto foi o ano pasado a finais, pois na época dos cítricos a finais de ano. O sea, que é bastante recente, pero moi memorable. Teño fotos, evidentemente. Un pouco, dime que estás jubilado sen dicirme que estás jubilado, Teu pai pasa a ser o meu role model. Son riquísimas aparte, o sea, que dende aquí unha ovación. Aplausos. Vamos a empezar a meter os aplausos porque temo que a audiencia se durma. No. A ver, ti, Phil, que? Penso que no meu caso sería en novembro do ano pasado, paseando por las viñas en Valdeorras, e algún acio de uvas que non se collera na vendima e que quedaba a vista coa caída das follas. Algunha uva ali collimos un día de paseo. Que ademais esas uvas son espectaculares. As uvas que agroman fora da poda,
que non están metidas nun acio, que son como 2 ou 3 e van soltas, están como moito máis recheas de azucre, están riquísimas. É unha cousa que está espectacular. Se ademais foi como a finais do paseo, estábamos bastante cansos, entón, pois a verdade é que sí que nos veu moi ben coller as uvas nese momento. Estamos para escribir haikus, de verdad. Sí, Que maravilla. que ben. Sí, sí. Isto era exactamente o que eu quería, descripcións de fermosas tardes de solpore, a coller as 3 uvas que xusto quedaron, regaliño para ti. Oh, perfecto. Bueno, tamén pisei un cirillote de can. Pois eu vou a contar, antes o Rubén mencionara o das moras e en realidade para min, sendo cativo, é moi icónico o momento de ir ás moras, non só porque nos gustaban un montón e estaban moi ricas, senón porque comíamos ata que nos sentaban mal, entón case sempre vomitábamos as moras, porque non tiñamos, era como os cans que ven comida non saben parar de comer, coas moras pasábanos un pouco. E a última vez eu creo que foi, porque a mí unha cousa que me gusta, non yo recomendo a xente porque tampouco, non sei, pero é, por exemplo, chuchar as follas de menta. E ás veces vou de paseo por aí e se hai menta así un pouco florida, colles unhas follas e chúchelas, están ricas. O chicle real fooder. E ti tamén chegaste ao nivel de chupar as follas de edra? Pero eso é venenoso, tío. Eso non se pode facer. A edra é venenosa. Pois menos mal que nunca o dou por probar, porque a mí te decidiu que sí, que se... Ai, quen cho dixo? Alguén que che caía moi, que lle caes moi mal, Non o sei, pero ahora que dou que a dúbida. Eu creo que a edra é venenosa, que hai que ter cuidado, de feito. Eu creo que hai subtipos de edra venenosa, pero eu teño unha no meu patio que non é venenosa. Pero non é venenosa de tocar, pero non a podes comer. Claro. Bueno, claro, non me vou poñer... Bueno, non me fixen. Claro, sabes? Hai moitos gatos do vecindario que a saber o que fan por aí. Xa. Deberíamos engadir aquí que, como aviso oficial, que a que cheira papá non recomenda o consumo de follas de edra. Sí, a priori no. O sea, se o facedes que non digades que foi Rubén que mo lo dixo, vale? No, eu nunca o fixen de feito. Pois ben, a orde, como sempre, cando fago preguntas poéticas é confusa e pouco clara. Así... É a que chepeta, vai. Sí, basicamente. É dicir, o tongo. Así que hoxe apeteceme que comece Violeta, porque me gustou moito a reportaxe fotográfica do seu pai. Violeta, de que nos vas a falar hoxe? Que honra, pois hoxe na sección de... Bueno, traio, que teño 2 seccións, como ben sabedes. Hoxe traio a sección de Freud debe morrer e vamos facer a segunda parte do consultorio. Pregúntalle. Neste consultorio resolveránse todas as dúbidas que vostedes teñan sobre a saúde mental. Pregúntalle a Dr. Violeta. Pregúntalle. Adiós. Dímelo, ¿por qué estás? Hai moitísima loita por convertirse no jingle de pregunta ya bio, pero por agora non poñemos nada de Enrique Iglesias, sobre todo polo medo ao copyright, Pois sí, efectivamente, hoxe temos consultorio con Violeta, temos a sorte de que temos moitas preguntas da audiencia, fixemos convocatoria e chegaron varias. Como non podemos facer todas, fixemos unha pequena selección das que nos parecen máis interesantes, pero se quedachedes fora non pasa nada, xente, non esteades tristes, podedes mandar para cando sexa outra vez, que seguro que hai máis consultorios e máis oportunidades. A primeira pregunta para a Violeta de hoxe chega dende as terras de Xoneira e formulada por Shania Twain. Evidentemente os nomes son falsos, vale, xente? Son moi bonitos. Let's go, girls. Mira, deixa de xogar co meu amor, porque a min, se me escribe Shania Twain, xa me xubilo, xa está todo conseguido nesta vida. A ver, son moi bonitos porque os mails moitas veces, son como unhas liñas de pregunta e moitas veces se identifica con nomes e apelidos e me din de onde son e me dá ver, e me parece un pouco
fora de lugar aquí dicir, sabes, ese disclosure de identidade, pero bueno, sí que podo decir. Escribenche mails, o sea, non é en plan pregunta de Instagram. Bueno, sí, vaya, pregunta de Instagram, pero con varias. Vale. Bueno, hai algún mail, tamén. Bueno, Eu se non é por fax non contesto, sinto. burofax. Por pomba mensaxeira. Non me importaría. En fin, Xanaya Twain das Terras de Soneira pregunta. Ai no, Philip, ai no. É que como quería que dixera, pois escribiu no Shania Twain e eu ia decir that don't impress me much. Pensei que ia dicir let's go, girls. I feel like a woman. En fin, boas, Violeta, que boa noticia que volvo ao consultorio. Gústame moitas túas seccións e en particular que teña moitas ganas de facerche unha pregunta. A miña pregunta vai sobre o tema das adiccións, porque teño como a pequena dúda existencial de se sempre se consideran como malas. Quero dicir, pode haber unha adicción que resulte positiva para a persoa? Penso, por exemplo, nos deportistas profesionais, ou eu cando estou de bajona e me vexo 2 tempadas enteiras de Friends, que de alguma maneira tamén son adicta. Son sempre malas as adiccións ou hai adiccións boas? Bueno, que boa pregunta. Eu quero aclarar que non son experta en nada. Entón, se digo alguna cousa que algunha persoa non está de acordo ou que contradío que le saben, pois que mo digan, e xa está. Pero o que eso sempre, xente, non son as de Violeta. Violeta é a única que odia abertamente, pero non temos ni idea do que falamos. Anda de cuñados. O cuñado do futuro. Literal. Bueno, pois é unha pregunta moi interesante, porque en realidade do que está falando é un pouco da dinámica das adiccións, e tanto a nivel conductual, é dicir, o que vemos por fora, como a nivel neurobiolóxico, ten moitas cousas en común con outras cousas, con outras, digamos, outros comportamentos que poden chegar a ser adictivos. En que consiste unha adicción? Se o pensades, o que ti consigues cando tomas unha sustancia ou cando eres adicto a algo é como un chute de dopamina, que é como, digamos, a sustancia que xera, o líquido que xera o teu cerebro cando tes unha recompensa. Entón, imagínate, hai alguén no traballo que che di que bien este informe, bravo, pois aí é un chutiño de dopamina. Igual un pouco de oxitocina porque é algo que xera unha relación positiva, ¿no? Se ti comes unha comida riquísima, pois tamén hai un pequeno piquiño de dopamina. Se ti ves unha serie que é entretida, pois tamén. Por que son tan adictivas as pantallas? Con que xogan os algoritmos? Con, digamos, deseñar o contido do teu móvil ou do teu dispositivo, que sexa, para que che dé dopamina a ti en particular, porque vaino deseñando en función dos teus intereses. Xa. Entón, todas estas actividades que che dan prazer xeran dopamina, non só as drogas, non? Que ocorre coas drogas? Que hai moitas delas, ou, bueno, por non dicir prácticamente todas, que fan como unha descarga brutal de dopamina. Pero esa descarga brutal de dopamina tamén se pode conseguir de outras maneiras, igual non tan exagerada, pero o que pregunta esta persoa, que é o tema de, por exemplo, os deportistas de élite, non? Por certo, esta persoa ten pronomes ou ten... non, bueno, eu sei como se chama, dixen Xanaya Twain, é unha muller, entendo que é ela, pero vaya, ten un nome de muller normalmente, ten un nome de muller, vaya. Vale, perfecto, pois vamos a asumir que ela. Pois, bueno, é dicir, todas estas actividades xeran unha descarga de dopamina. Entón, pois, evidentemente, ti podes, en teoría, poderías facerte adicto a elas. Que ocorre? Para que unha cosa sexa adictiva, ten que, a nivel, o que lle chamamos adictiva conductual, porque, claro, non é un líquido que te engancha, non? Ou unha sustancia, é unha conducta. Ten que cumprir, creo que 3 condicións, se mal non recordo. Que teña unha consecuencia positiva. 2, que esa consecuencia positiva sexa inmediata. E 3, que esa consecuencia positiva ás veces toque e ás veces non. Ás veces non? Ten un elemento aleatorio, necesariamente. A que vos lembran estas 3 condicións? A ludopatía, as tragaperras que flipas. Claro. Os reels de Instagram. Por exemplo. É verdad, que ás veces son unha mierda e ás veces non, é verdad. Ou aos posts, que ti o mellor tes un montón de likes, o mellor non.
Ostras, chaval. O mellor miras e tes likes, o mellor miras e non tes ningún. Ou hai algún troll por aí que che pon un comentario de mierda, non? Entón, esas en principio, polo que eu teño entendido, a última vez que me revisei isto, igual hai actualizacións das que non son consciente. Son as 3 condicións que ten que cumprir unha conducta para facerse adictiva. Entón, o tema do deporte tamén podería ser, non? Porque ás veces gañas, ás veces non. É algo así inmediato. Pero tamén ten este componente como de reforzo a longo prazo que iría un pouco en contra do que din, non? Xa. Entón, hai conductas que sí que poden xerar adicción, que é verdade que feitas ao mellor en pequena cantidade pois están ben, non? Por exemplo, que sei, estar en redes sociais con xente, pois igual a ti date unha satisfacción, un sentimento de comunidade e tal, igual chega un punto en que poden volverse adictivas ou estar facendo xogos online, non? En plan gaming. Hai controversia en torno a en que punto se considera que este tipo de adicción perdón, xa digo eso, de conductas son adictivas, en que punto xeran un problema, pero sí que é verdade que claro, que ao final eses chutiños de dopamina é un pouco que nos mantén vivos, non? Porque se pensades as cousas que merecen un pouco a pena na vida, daríanche ese subidón, ou non? De feito é ao revés, non? Como que definimos as cousas que valen a pena da vida porque nos dan ese subidón. Claro, en certa medida. Sí, exacto. É como a recompensa. E bueno, podedes sacar todas as similitudes que queirades, pero digamos que as adiccións, por definición, teñen que ter unha repercusión negativa na vida. Porque ti, no momento en que consideras que tes unha adicción, é cando esa conducta tes que facela tan a miúdo que ten repercusións na túa vida e limita as túas actividades. É dicir, se ti és adicto a, imagínate, ao alcohol, sí, pois igual non podes sair de casa ata que te pegas un lingotazo, entón, pois chegas tarde a todas partes, igual estás inconsciente cada 2x3 e perdes as túas amizades porque empezas a illarte, igual se hai plans que non implican beber, pois xa non quedas con esa xente, entón empeza a limitarte a túa vida, igual cada vez tes que beber máis, entón chega un punto en que te gastas todos os teus cartos en alcohol, entón, por definición, unha adicción ten que ter esa repercusión negativa na túa vida, senón non o é, claro. Sí, nese sentido pareceme exemplo divertido que comentaba, entendo que comentaba como un chiste o tema da serie de Friends, pero sí que penso que hai algo verdadeiro niso de que a veces recurres a un comportamento que semella adictivo porque necesitas especificamente como ese subidón, sabes? Estás nun momento no que... E é verdade que, por exemplo, o binge watching de series así un pouco que son como lugar común de sentirte ben, parecen de fora adictivo ou ten un certo componente adictivo, porque é verdade que te chapas a quinta temporada de Friends inteira, pero claro, é positivo porque utilizalo como unha ferramenta que tes o teu dispor, non é algo que te domine a ti. Exacto. E claro, o tema é, imagínate que ti resulta que empezas a latar o traballo porque estás todo o día vendo Friends e o único no que podes pensar, non te lavas, non vas ao baño, non comes, o único que podes facer é estar en plan obsesionado vendo Friends durante 30 días seguidos, non ves os teus amigos, claro. Que ocorre aí? Que pasamos bueno, sí que ves os teus amigos. Grazas, Filip. Menos mal que temos a un angloparlante entre nós que pode pillar os dobres sentidos. Pois sí, que en canto ten esta repercusión na túa vida, pois pasaría a poder denomearse adicción por iso. Digamos que isto que se fala a veces de que os comportamentos sean adaptativos ou non adaptativos. Claro, pero isto é un pouco máis controvertido, porque o tema de adaptativo é digamos que a maneira que ti tes de lidiar con algo consideras esa. Ese sería un comportamento adaptativo. Vale. Que digamos que é unha conducta normal, sexa o que sexa normal, para lidiar con algo. E desadaptativo sería, pois imagínate, atiborrarte de alcohol cada vez que estás estresado e acabar como as grecas e ter un accidente. Eso sería desadaptativo. Adaptativo sería, pois, poñerte 3 episodios de Friends, chamar a un amigo e dormir, ¿no? Pero sí, claro, un pouco unha línea un pouco así borrosa. Sobre este tema, esta pregunta non é do consultorio, traio da miña propia colleita porque se me ocurriu agora. Outro día tivemos no outro podcast que temos, foi xusto un episodio dedicados ás drogas no Baleiro Perfecto, e houve un pouco de polémica sobre o tema do tabaco, se o consideran, porque claro,
dicíamos algo así, o sea, era un debate máis lixeiro, non era especificamente médico, non? Pero era algo así como que normalmente coas drogas que se consumen hai certo pacto, non? Como de ti me ofreces algo en versión de estado mental alterado de alguma maneira e a cambio eu ofrezo parte da miña saúde, non? Pero como co tabaco non hai nada que che regale a sustancia, só hai perda da saúde. Entón, cal é a diferencia entre eso e envenenarte directamente? Bueno, Non te relaxa o tabaco? Claro que sí. Ao principio de fumar, reláxate, e despois chega un punto en que necesitas o tabaco para estar normal e para non estar nervoso, pero ao principio, se alguén que non fumou xa máis se fumou un piti, a ver, é activador, que non vos engane, o tabaco é acelerador do metabolismo, pero a sensación é a que di Philip. É relaxante, o sea, o propio produto. A sensación subxectiva, pero metabólicamente, físicamente, é un activador. Bueno, non sabía iso. Pensei que relaxaba, claro, cando xa te convertías en adicto, relaxaba o mono, pero non que fose relaxante como dende o segundo cero. Sí, eu creo que a xente cando fuma por primeira, segunda, terceira vez, sí que ten ese efecto. Ou a xente que non está acostumada a fumar. Vale. Subxectivo, xa vos digo que a nivel fisiolóxico é outra cousa. Sí, é como a sensación de calorciño do alcohol, que en realidad estás perdendo temperatura, que non... Sí, esta é unha lenda urbana, o dos huskies cos barriles, perdón, os huskies, os San Bernardos cos barriles. Un día podemos falamos diso algunha vez, que era unha lenda urbana? Sí, falámoslo nun tigre unha vez, sí. Pode ser, xa te un programa con tanta tradición que xa é imposible que saibamos todo o que falamos. Pois moi ben, pasamos, eu creo que para a seguinte pregunta. Let's go, girls. Enriqueta Iglesias pregunta dende Vilalba un tema que tamén está de actualidade. Di algo así como, esta pregunta vai directa para Violeta, como, sabes, como se os demais fósemos a contestar as preguntas do consultor. Pero eu creo que esta pregunta podería contestar primeiro Philip e despois eu, e a ver se estamos de acordo. Que opinades? Philip, estás de acordo? Sí, pero por que eu? Non sei. A sección de Violeta é ela a que manda, vaya. Vale. Pois... E a seguinte, Rubén. Vale. Que os parece? Pareceme ben. É o que responda mellor Hanna. Enriqueta pregunta, pareceme moi interesante a polémica que hubo en redes estes meses arredor da enfermidade que ten Bruce Willis, ao que tamén dedicaches algunha sección en anteriores Tigres. Ven a conta de que o que parecía en un primeiro momento unha enfermidade da afasia resultou efectivamente unha demencia. E houve certa polémica en redes porque unha vez se soubo que tiña demencia, fixeron unha foto de cumpleanos en que aparecía el rodeado da súa familia e onde se lle ve claramente pois embellecido en un mal estado físico, supoño que por cuestión da enfermidade. Considerades isto unha vulneración da súa intimidade ou en realidade pode ser unha maneira positiva de dar normalidade a unha enfermidade mental? Philip, que? Ahora non é tan divertido, Non é moi divertido, pero é que me parece unha polémica neste caso concreto un pouco estúpida. Unha foto dun señor non está nunha situación degradante ou humillante, está aí coa súa familia e non se o cumple. Pareceme unha perda de tempo discutir se isto é unha violación, a vulneración da súa intimidade ou non. Non sei, non me ten moito sentido. Bueno, non vin a foto, pero... Non, a foto non é nada... O sea, é degradante no sentido... Non é degradante, senón que pon de manifesto que está nun peor estado físico. O sea, claramente enfermo, non? Bueno, pero eles tamén o dixeron, non? Claro, a cousa é se o tipo ten capacidade para prestar o consentimento. Exacto. Creo que a controversia aquí non é tanto a foto, senón ata que punto el ten... neste estado de progresión da enfermidade capacidade para ceder a súa imaxe, supoño. Entón, bueno, é difícil. É verdade que a demencia frontotemporal é unha enfermidade que progresa relativamente rápido, que non ten as mesmas características que o Alzheimer, ten algunhas cousas distintas. Claro, non sei o suficiente acerca de en que estadio está a enfermidade deste señor como para decir nada. E non creo que ninguén poida facer este veredicto
sen ter unha boa conversa con Bruce Willis, non? Pero sí que é difícil. É un poquito a controversia que hai últimamente acerca dos dereitos de imaxe da xente famosa. Ata que punto, só por ser famosos, non? Está todo este tema de Bad Bunny tamén e dos móviles. Ata que punto por ser famosos xa son de dominio público, que é algo que nos 2000 estaba asumidísimo, non? Pois temos aí a Diana de Gales, temos a Britney Spears, temos aquí a todo o mundo que foron absolutamente consumidos consumidas neste caso, sobre todo, non? Polo público, pero inda por riba, unha persoa que non está clarísimo que teña esta capacidade. Eu creo que se a súa familia cedeu a iso, será porque xa tiveron esta consideración con el. E xa consideraron, probablemente teñan 20.000 millóns de asesores, as mellores neurólogas do mundo, digo neurólogas porque a maioría das que lidian con demencia frontotemporal, na miña experiencia, polo menos aquí en Reino Unido, son mulleres. Aos mellores profesionales do mundo para asesorarlles en ese sentido. Entón, non creo que, se aparte unha cousa recentemente diagnosticada, ao mellor xa tiveron estas conversas. Pero bueno, pareceme ben que existan estas conversacións. Porque en realidade, claro, damos por feito que por estar aí no candelero, pois son obxectos de consumo, son persoas, ao final. Sí, a máis a mí pareceme interesante a controversia dende a posible perspectiva exemplarizante que puidese ter, no sentido de que, ao ser unha persoa moi pública, que sobre a que tes como unha imaxe moi marcada no cerebro, non sei, de alguma maneira sempre asociamos Bruce Willis a heroe de acción, non? Entón, velo nun estado vulnerable, pois normaliza ata certo punto, o fai máis habitual, pois mira, as persoas que puideron estar moi pletóricas en certo momento poden sufrir isto e agora viven de outra maneira e teñen outras circunstancias, non? Non é nada que non poida pasar e non é nada que, bueno, que hai que afrontar cando chegue, non? Sí. Nese sentido, penso que eu vin a foto como algo positivo nese sentido, non? Sí, para normalizar o tema e para dicir que a xente non é só a personaxe que leva caracterizando toda a súa carreira. E mira, unha volta de tuerca máis. Por que estamos tendo esta polémica cunha persoa nos estadios iniciais da súa enfermidade, sen sequera ter ningunha información acerca da súa capacidade de ter decisións, cando unha persoa que estaba capacitada, como é Britney Spears, durante anos e anos da súa vida, estaba vendo a súa imaxe explotada e consumida e monetarizada, non? Pois xa. Abro debate. Sí. Cando todo o mundo sabía que, en principio, claro, ti para ter unha incapacidade como é unha curatela como a que tiña ela, non tes que ter capacidade de decisión para nada, pero estante explotando, sexualizando o teu corpo, exprimíndote ata a médula para conseguir diñeiro a base da túa apariencia. Joder, é certo, é interesante, porque case nunca era o ángulo da cuestión de Britney Spears, case nunca se discutía a cuestión dos seus dereitos de imaxe. O sea, non discutíase se ela debería ter máis ou menos liberdade, pero nunca a cuestión de estamos consumindo esa retención de liberdade a que está sometida de alguma maneira. É moi interesante. Probablemente, se ti te paras a pensar un pouco de onde saiu todo o tema polo cal acabou petando, pois un pouco a orixe era esa. Era unha persoa da que todos querían un cacho, ¿no? E ten esa canción Piece of Me, que é un pouco ese rollo, en plan, todo o mundo está consumindo a miña imaxe e digamos, bueno, a miña apariencia, a miña sexualidade, ¿no? Públicamente, eu non teño ningún tipo de axencia ao respecto. Sí. Sí, que parecíame boa pregunta, porque a máis mestura varios factores, non? Está o tema dos dereitos de imaxe, está o tema de se debemos mostrar ou non os efectos das enfermidades, se deben como intentar agochar os efectos ou non. Ese matiz que introduciches, é certo que a nivel, por exemplo, xurídico, xurisprudencial, era un tema que cara a finais do século XX estaba bastante resolto a favor do tema do dereito da información, e o que diste, había claramente xoguetes rotos de esa decisión xurisprudencial, non? De permitir que a privacidade da xente famosa estivese claramente coartada. Pero probablemente estamos nun momento en que, bueno, non probablemente, estamos nun momento en que isto leva anos en clara controversia, porque xa non é unha cuestión de persoa famosa contra a prensa, senón de todo o planeta que ten un móvil no peto contra as persoas famosas. Entón, a presión é varios ordes de magnitude máis intensa.
Tamén vos digo unha cousa, estamos cun home de acción ao que se lle está expoñendo a vulnerabilidade, todos nos botamos as mans á cabeza, ou a unha muller vulnerable a que se lle está absolutamente hipersexualizando, explotando en contra da súa vontade probablemente, ou sen ela ter capacidade, pero como isto está normalizado, ninguén o plantexa. Entón, é un pouco o distinto rol e que é o que se está facendo mediante esa, digamos, esa violación dos dereitos de imaxe. Ben, temos tempo, creo que sí, non? Podemos facer unha última pregunta de consultorio. Home, para que poida contestar Rubén, non? Okay. Xa, pobriño, estaba aí esperando ter o seu momento de gloria. A ver se dá unha resposta menos de cuñado que a miña. É un criptobrólogo, pode dar resposta de criptobro. A resposta sempre é o mercado. Resposta. Bueno, pois mira, tería bastante relación co que acabamos de comentar. Sí. Ben, a última pregunta de hoxe chega... Let's go, girls. Chega dende Viveiro e formula Boniem. Primeiro, contame un pouco a súa vida. Este sí que escribiu un correo. Que é de Viveiro, pero que leva moitos anos vivindo en Vigo e que estudou Historia da Arte e que lle interesaba moito, sempre lle interesou moito a cuestión da saúde mental, as cuestións de saúde mental, e que é moi fan da sección de Freud debe morrer. Aplauso. Bailando. Di que, dende a súa perspectiva de historiador da arte, sempre lle interesou moito a arte de diferentes partes do mundo e, traendo esta cuestión sobre a saúde mental, preguntábase, Violeta cree que hai diferenzas na aproximación que se fai a saúde mental en Oriente e Occidente. Se cree que hai diferentes achegas dende un punto de vista metodolóxico, se se patoloxiza máis ou menos, se hai unha versión máis farmacolóxica en Occidente ou viceversa, ou se cree que son xeralizacións un pouco que non se deberían facer porque cada país ten como unha cultura propia en que se achega a saúde mental. Que interesante. Pois moitas gracias por esta pregunta, gústame moito. Pronomes el, non? Sí, é Boniem. Pero Boniem é un grupo, Guille. No, Boniem é Boniem, Como se chama Boniem? Pero Boniem non é un grupo, é unha persoa. Eu creo que é un grupo, por eso a persona le chaman o negro de Boniem. É como se chama el? Non sei. Pues nada, dalle grupo, they, them, sabes, en plan, ellos, sabes? E todo o grupo escribindo o correo. Cada un escribiu unha liña, sabes, non sei. Pues, perdón, eu pensei que Boniem era o cantante de Boniem. Sinto, xente. Sí, pero acabas de decirlo tú, o cantante de Boniem. Pero é que eu pensaba que esa era Boniem, que ele era Boniem, joder, máis... Os demais quen son? Os amigos de Boniem. Amigos de Boniem. Boniem and Friends. Non era un home e tres mulleres, Boniem. Sí. Eu pensaba pero o cantante de Boniem era Boniem. Eu pensaba que... A ver, vou mirar por alturas, un momento. Canto medía Boniem. Un poquito Boniem, o cantante. Ostras, deixadesme loco, joder, se ademais Boniem morreu en Ourense, viviu en Ourense moitos anos. Non sei, mira. No, a este referíanse como o negro de Boniem, pero non era Boniem. O consultorio roto por dentro unha vez máis debido a miña incultura. Aquí deberíamos poñer Rasputin. Rasputin. Bueno, Rubén, atreveste a dar unha resposta preliminar de CryptoBro? A ver, eu creo que é todo falta de disciplina, sabes? Que... No, a ver, en serio. Sí, imagino se esa pregunta me tocara a min, eu non tería nin idea. Se non tiña nin idea coa pregunta anterior, imagina con esta. No, eu cando salía a pregunta anterior dixe, menos mal que este tocou a Philip. Porque... Pois estamos de acordo, somos un bo equipo de cuñados CryptoBros. CryptoBros. A ver, neste eu creo que non sei como dicir, pero a nivel de psicología tradicional, como análogo á medicina tradicional, sí que pode haber, segundo pues, tradicións europeas ou asiáticas, pero entendo que desde que existe o método científico precisamente está para evitar eses choques de tradicións, eses choques culturais, non? Canto safou da pregunta, Violeta?
Bueno, ben. A ver, é unha pregunta difícil porque tampouco teño tanta experiencia con interactuar con psiquiatras de outros países como para dicirvos ben. E claro, pensade que os foros nos que eu podo interactuar con psiquiatras, imagínate, eu que sei, de Rusia ou de India ou de onde sexa, pois é en congresos. Entón, claro, que tipo de congresos? Congresos científicos. Entón, o que di Rubén son congresos nos que vai xente que utiliza o método científico. Entón, é xente que emprega pois a medicina basada na evidencia provista polo método científico. Entón, pois van ser da mesma corda, co cal tampouco vos sabería decir. A outra interacción que teño eu con psiquiatras do estranxeiro é que por vivir aquí en Londres pois recibo moitos nenos que veñen diagnosticados e tratados de outros países porque emigran ou están aquí de refuxiados ou esas cousas. Tampouco vos sabería dicir, porque é verdade que, claro, a xente a que derivan a saúde mental aquí normalmente é xente que xa está con medicación. Entón, unha vez máis, está este sesgo de xente que foi a psiquiatras que usaban ese mesmo método. Non sabería dicirvos porque non teño suficiente experiencia. Teño a xente que me mandaron de China que eu flipei coa cantidade de investigacións neuroquímicas que lles facían sen ter en conta o contexto, pero unha vez máis, é que igual foi este psiquiatra en concreto que me mandou ou estes 3-4 psiquiatras. Entón, tampouco... Eso do contexto sí que é unha cosa interesante. Que claro, ao final nos temas conductuales afecta moito as creencias que teña o paciente, non? Entón entendo que sí que hai diferencia se o paciente é de orixe asiática ou se é europeo a hora de afrontar un tratamento dese tipo porque trae unha serie de sesgos propios da súa cultura, non? Por decirlo así. Sí, por suposto, e por iso precisamente pois non hai dúas terapias que sexan iguais, pero creo que a pregunta vai un pouco máis acerca de se noutros países se ofrecería a cognitivo-conductual ou se trataría, digamos, de outra maneira. A experiencia que teño, a ver, existe unha rama da psiquiatría que se chama psiquiatría transcultural que ten en conta todas esas cousas que comenta Rubén, que é basicamente que hai noutros sitios nos que, por exemplo, creen que o malestar mental está provocado por un yin. Sí, ou polo aire, ou por tal. Entón, ese tipo de cousas hai que telas en conta, porque ao mellor hai, digamos, expresións de malestar que se expresan dunha maneira que, dende o punto de vista occidental, pode parecer unha psicose. Claro. E tens que ter en conta todas as particularidades e coñecer esas culturas moi ben para non acabar misdiagnosticando, ¿no? Digamos que hai servizos especializados, hai un hospital no que fixen unha residencia en Barcelona, hai un servicio especializado nisto, que hai persoas que, digamos, que dan unha opinión dende o punto de vista cultural. Eu creo que todo o mundo debería ter, digamos, sobre todo coas poblacións as que tratas na zona de Londres na que estou eu, pois hai moita xente, por exemplo, do Caribe, moita xente portuguesa, moita xente latinoamericana, e hai certas cousas que se expresan dunha maneira determinada e non quere dicir que esteas deprimido, non quere dicir que tal. Entón, teste que informar, coñecer a moita xente e ter moita curiosidade e preguntarlles directamente ás familias, en plan, mira, culturalmente isto é algo que a xente adoita comentar ou pareceche algo inusual, que te eduquen, porque claro, é que tampouco estás non naces aprendido, non? Pero un traballo de campo durísimo iso, non? Bueno, pero é moi interesante, porque ao final iso tamén empodera moito as familias, non? Que ti lles digas, mira, non teño nin idea, explícame da túa cultura, fálame un pouco. E isto, contame máis, por que crees que lle está pasando isto ao teu fillo? Entón, contanse tal, as interpretacións que hai, e bueno, ao final, é que non vas a ver todo de todas as culturas. Pero sí que é verdade que hai en moitos sitios nos que a saúde mental pois pode estar máis aceptada, pode verse como un don, ¿no? Este tipo de artigos que saen de sitios nos que o malestar mental ou a psicose ou estas cousas vese como unha conexión co máis alá, ese tipo de cousas, ¿no? Que en vez de demonizarse, pois como que se celebra. E hai outros sitios nos que directamente, pois, por exemplo, átase a persoa a unha árbore ata que se lle pasa. Sabes? É dicir, non, é verdade, hai unha ONG... Duro, pero efectivo. Hai unha ONG francesa, non, é unha cousa moi seria, unha ONG francesa que se dedica a
a ir por ali, desatar a xente, tratalos, devolvelos a tribu. O que pasa é que, claro, despois como integras esas persoas. Xa, claro. Entón, é moi complicado. Sí que é verdade que moitas veces existe este sesgo de o punto de vista que tes aquí, que che parece que vai encaixar con todo o mundo e non é así. Por iso me gusta esta pregunta, porque plantéxase que ten de distinto o apoio que se lle dá a saúde mental en outros sitios. Entón, pois, é moi interesante. Eu non creo que haxa un modelo único que funcione. É moi guai pois, aprender das familias nese sentido. Sobre todo para non medicalizar, non? É unha pregunta así, medio divertida, medio en serio. Que perigo. Entonces, poden darse casos que desde a saúde mental sea útil aplicar terapias alternativas, no sentido de unha persoa, por exemplo, que crea que ten un yin, ou mesmo que unha persoa que crea que ten o aire, a nivel de tratar, por exemplo, unha depresión, podría ser efectivo practicarlle quitarlle o aire, ou algo así. Depende, mira, digoche unha cousa, depende o que ti creas que vai funcionar. Pero o que ti creas, non o que crean os teus pais, non o que crea o teu chamán e non o que crea, sabes? O que ti creas que vai funcionar. Porque ao final, se ti lames un azucarillo e te sintes mellor, benvido sexa o azucarillo, quero dicir, adiante, sabes? Despois que se che volva a vir todo de aí a 2 meses, porque é máis ou menos o que dura o efecto placebo, pois, bueno, lames outro azucarillo. Tremendo azucarillo. Eu nunca padecín nada que non puidera curarse cun mentapoleo. Pero estou entendendo entón que para unha persoa católica que realmente se cree posuída por un demonio, un exorcismo podría funcionar. No sentido que podría realmente sentirse librada de algo. A ver, depende do que estemos falando. Se estamos falando dunha persoa que non se atopa ben, pensa que só se vai atopar ben se ten iso, pois bueno, adiante, ti fai o que che vaya ben a ti. Pero non estou falando dunha persoa que ten psicose e pensa que está poseída polo demonio, está completamente convencida. Unha cousa é unha cousa, outra cousa é outra cousa, sabes? Non creo que a psicose se cure con exorcismo. E creo que se unha persoa nunca creu en espíritus nin en exorcismo e de repente pasa isto e ten como unha obsesión con tal, non creo que mellore facendo un exorcismo. Pero dano non lle fai. Ou igual está reforzando esa idea, sabes? Sí. Despois, digamos unha cousa, aquí nas plantas, para a xente de determinadas fés, hai un equipo pastoral que se chama, que digamos que os pon en contacto con persoas da comunidade, pois eu que sei, con imanes, con sacerdotes, o que lles faga falta, non? E van a visitalos nas plantas, digamos que lles dan o punto de vista espiritual e lles dan ese tipo de apoio á xente que ten ese tipo de fe. E é parte do tratamento, e a min parece moi importante. Ao final, é o que vos digo, é o que a ti se vaya a sentar ben e o que ti, dentro do teu conxunto de valores, precises. E que en realidade quen somos nós para dicir que vai funcionar e que non vai funcionar porque alguén teña unha fe distinta a nosa, non? Pero claro, sen impoñer, porque tamén existen os casos de pois, bueno, unha persoa que se atopa moi mal e que non, todos son espíritus, non le hagas terapia que todos son espíritus, pois, bueno, hai un punto medio. Claro. E aí entra pois a colaboración coas comunidades, que non é unha cousa ou outra. Poden ser as dúas a vez e deberían probablemente teñen ser que ser as dúas, efectivamente. Exacto, sí. Pois ben, penso que bueno, hoxe non dá tempo para máis xente. Ao final foron menos incluso das que teña filtradas, pero non pasa nada. Volverá Violeta con algún consultorio nun futuro, esperemos que próximo. Let's go, girls. Pregúntalle. Neste consultorio resolveránse todas as dúbidas que vostedes teñan sobre a saúde mental. Pregúntalle a Bio. Pois moi ben, despois deste consultorio do que eu destacaría a frase non creo que a psicose se cure con exorcismos.
Terceira papá non recomenda nin comerse as follas das edras, nin os Nin os exorcismos, así, a priori. A menos que penses que pode funcionar. O de non se cura psicose con exorcismo sona a excusatio non petita, sinceramente. Pois ben, pasamos xa á seguinte sección do Tigre de hoxe. Penso que a outra historia coa que me vou quedar é a do Rubén, porque ademais contou dúas. Unha está fora de ondas, só para a xente do hipotético Patreon. Pero sí, voulle dar paso. Rubén, de que nos vas a falar hoxe? Vos sabíades que o Códice Calistino recolle o relato dun encontro próximo con ovnis? O códice recolle como o ermitán Paio viu durante varias noites unha serie de luces sobre un outeiro, e o ermitán comunicoulle ao bispo de Irafablia, Teodomiro, que acudiu ao lugar para ver as luces. E nese outeiro atopou o sartego que recollía os restos do apóstolo Santiago. Fálase moito a identidade dos osos na cripta da catedral, que ese apóstolo, que ese prisciliano, e pouco se fala de que a súa aparición é marcada por un fenómeno ufolóxico. Por que non se fala de ovnis na Galiza? Por que non se fala de que Lugo é un punto quente da nosa ufoloxía? Acompañádeme nesta viaxe pola mellor provincia para falar dous sucesos que traen de cabeza a ufólogos de todo o mundo e que nos levarán ata Becerreá e ata Friol. Falamos de encontros na terceira fase en Lugo. Podo dicir un comentario sobre ovnis? Sí. Pois non ovnis precisamente, pero... Non, pero sí e non. Outro día iba ao traballo, no coche, e no polígono da Grela, de repente vin un... como... non sei cal sería a palabra. Sabes os letreiros das naves que teñen fora, pero que son... A matrícula. Monolitos. Sí, Eso sí. sona a copypasta que flipas. No, Creepypasta. A copypasta, directamente. Creepypasta. pero sabes como nun polígono industrial, os letreiros das naves, das Sí, empresas sí. son como monolitos. Entendes? Sí, como o logo da empresa, en vez de estar encima da nave, está como nunha parte. Sí. Sí, pois, iba chegando ao traballo e fixeime nun monolito, nun letreiro dunha das naves que era un monolito negro. Pero eu estaba vendo dende atrás, así que non tiña nada, era un monolito negro sen nada. Eu dixen, levo meses e meses conducindo por aquí todos os días e xamais vin ese monolito. E logo empecé a cantar ten, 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 ten. E logo imitei un mono un pouco e logo entrei a traballar. Que fermosa fiestra a intimidade dun día normal de Filipe. Marchamos para Lugo. Imos coñecer o caso do ovni de Becerreá. Acudimos á biblioteca virtual do Ministerio de Defensa, onde atopamos o expediente ovni desclasificado 690402, que recolle o sucedido o 2 de abril de 1969 no quilómetro 476 da estrada Madrid-Ferrol, á altura de Becerreá, uns meses antes da nosa chegada á Lúa. Abrimos o expediente e só atopamos esta carta. Esta carta que lemos a continuación é o relato da única testemunha e envíella persoalmente a un coronel do Exército de Aire. Esta é a carta íntegra en castelán porque non o vou traducir así simultaneamente. Mi distinguido amigo, tengo la satisfacción de informarle que el día 2 del actual, en el kilómetro 476 de la carretera de Madrid a Ferrol del Caudillo, entre Becerreá y Lugo, a las 8 de la tarde, he visto un objeto que creo no debíamos de llamarle ovni, sino nave espacial tripulada, por la situación en que se encontraba. Ovni pareceulle pouco. Claro, que ovni é non identificado, el ten identificadísimo. Sabe o que é directamente. Circulaba por dicha carretera en solitario en mi automóvil con dirección a La Coruña. Y a la derecha de mi situación hay un tramo en donde existe un cartel que dice vista pintoresca, porque hay infinidad de montículos de varias alturas,
con una vegetación propia, o acento colouse, de esa zona, muy verde en la que abunda mucho el tojo. Entre dos de los referidos montes y a una distancia muy aproximada del suelo y de la falda de uno de los montes y en posición horizontal, por estas razones, creo se trata de una nave tripulada, por hallarse tan cerca del suelo y más baja que la cumbre de la montaña. El largo del referido objeto era de unos 5 o 6 metros aproximadamente. Su forma parecía redonda, de un diámetro más o menos de 2 metros, con una punta terminada en forma de un obús y la otra era plano. Estaba en su totalidad iluminado con una luz fantástica. Parecía en su exterior era de trocitos, como si fuera gresite en múltiples colores. Como en el lugar de dicha carretera hay varias curvas, anduve una corta distancia para detenerme fuera del peligro, y cuando me apeé del coche para contemplar el maravilloso objeto, este había desaparecido. No sé si por haberse apagado la iluminación, por haberse elevado a una velocidad vertiginosa, al no verse la menor señal de luz en el espacio ni en el suelo. Me sugirió la idea de informarle todo esto a mi hijo político, capitán médico de aviación, por creer que siempre es interesante conocer estos detalles. Con este motivo, le saludo muy atentamente. Non digo nombre porque está borrado do expediente, claro. Tamén é Xana Twain. Profesor Webb, creepypastólogo, que opinamos deste suceso? Considero que tiña unha relación co seu fillo político que vale a pena investigar un pouco máis. Porque me gustaría saber se o seu fillo político lle dixo que informara de toda esta historia para que quedase en ridículo ou porque él realmente quería saber máis sobre esta nave tripulada e descrita con infinidad de detalles non necesarios. Como que non necesarios? Disagrí. Por que máis dá que hai toxos aí? Importantísimo. Claro, aí a testemunha estaba dando unha descripción contextual. A máis fala do interese dos aliens nos toxos. E aparte, nas investigacións, cantos máis detalles se dan, máis veracidade teñen, máis sustancia. E non podes dar detalles, din, igual non é tan verdad. Xa que me preguntastes polos creepypastas, sí que podo decir que hai unha enorme cantidad de creepypastas que son así, que mergullan en detalles que non... A ver, o mellor non son irrelevantes, pero non precisamente engaden nada a tensión dramática. Evidentemente, no caso desta carta, pois non lle interesaba que houbera tensión dramática ou non era a súa intención, pero sí que en certo sentido se lee como algún creepypasta que hai por aí rodando. Hai un punto sempre na ufoloxía que hai certa obsesión coas imaxes. Eu creo, certa obsesión con esas fotos onde se ven fatal os ovnis, e esta carta fai como un pequeno alegato a favor da descripción dos ovnis. O sea, é moito máis rica, moito máis interesante. A imaxe mental que nos levamos desta carta é moito mellor que calquera foto de mierda do Bigfoot, sabes? É verdade. A luz fantástica. É que o uso dos adxetivos é... obxecto maravilloso. É a nave como gresite. É que Gresite é moi bonito. É que é poética, Mátame o ferrol del caudillo, pero o demais está ben. De feito, imos ver o que consideraron os militares a respecto deste informe. Porque o expediente non recolle ningún tipo de investigación acerca do suceso. Porén, no informe de desclasificación, si hai un oficial que foi unha valoración do acontecido. Engade dúas consideracións ao caso. A primeira un pouco rara, non o entendí moi ben. O oficial alega que a testemunha non dá unha distancia aproximada respecto ao obxecto. E deduce pola consideración de vista pintoresca do tramo de estrada. Joder, pois sí que foi un detalle relevante ao final. Pero deduce por esa consideración da estrada que a visión desde o coche estaba moi limitada, porque considera que era un mirador e desde o coche víase pouco.
E dispós, a segunda fai referencia á luz cambiante no momento do suceso, no solpor, e ao feito de estar o vehículo en movimento, o que pudo provocar un xogo de luces que confundiu a testemunha. A conclusión do informe é que, a falta de outros datos, o máis probable é que se tratase unha ilusión óptica provocada polo sol a reflectirse sobre un penedo granítico, e que a repentina desaparición do obxecto foi producida polo cambio de perspectiva da testemunha, que cambiou a forma na que os raios de sol incidían sobre o penedo. Por este motivo, o oficial de intelixencia ao mando considera que non hai motivos para manter o expediente clasificado. Sempre acaba sendo o granito, fixades vos. A culpa sempre é do granito, ao final. Ademais, o granito que é unha pedra malísima que produce cancro e de todo, Se eso non é... Neste caso, Sempre do granito. neste caso, o oficial atribúe a rochas de mica que podrían producir un brillo así, esa textura de gresite que vio a testemunha. Nada. Eu creo que foi unha subida vertixinosa de velocidade. De todos xeitos, amigos do misterio, No, por favor, no. é moi raro que non exista unha investigación do feito. Eu estou de acordo. De feito, o expediente parece como unhas excusas baratas para non investigar o fondo o que o caudillo seguramente sabía. Porque él sí que sabía o que andaba por aí. Porque estaban con él no seu despacho, susurrando na súa orella, dándolle ordes. Claro, que además podemos ver noutros expedientes clasificados extensas páxinas de entrevistas, reconstruccións dos feitos... E é sospeitoso. Además, se damos un vistazo a análise feita polo profesor Marcelino Requejo para a revista Espacio e Tiempo, que podemos ler na web becerrea.net. Joder, a revista Espacio e Tiempo non se corta, ocupa todo, Espacio e Tiempo. Joder. Poderían chamala cousas. Cousas. Todo. Revista todo. Pero, por favor, que queres ler? Escribiremos sobre o que sexa. Sí, que queres ler? Escoitemos a Marcelino, por favor. Escoitemos a Marcelino. Porque o Marcelino Requejo, tal como seguramente os nosos ouvintes tamén consideraron, pensa que só o feito de que a testemunha mencionase moi explícitamente unha nave tripulada debería motivar unha investigación in situ, mentras que o informe de desclasificación deducimos que a análise foi feita sin coñecer o lugar dos feitos. E unha visita ao lugar revelaría, como sinala Marcelino Requejo, que non existen rochas graníticas nas inmediacións. Tamén marca como reseñable que o informe do caso BCRA non descarta a posibilidade de que as apreciacións da testemunha fosen obxectivas e exactas, mentres que noutros informes desclasificados percíbese incluso certa guasa cos testimonios. Que pasou en BCRA? Por que ninguén foi a BCRA? É unha pregunta en xeral, non só co tema do OVNI. Estás ocultando un encontro próximo en BCRA? Sí, creo que sí. Polo que nos contaches. Seguimos na provincia de Lugo, amigos do misterio. Imos agora ata Friol. Saltamos no tempo, ao ano de 1996. Galicia está sumida nun fenómeno ovni, que xuntaría case 400 avistamentos. Os 35 deles, por certo, na provincia de Lugo. Todos son encontros na primeira fase. Mas hai un deles, en San Pedro de Vilalbite, que podemos considerar encontro na terceira fase. Eran as 12:30 da noite, cando José Manuel Castro estaba preparándose para ir para a cama. De súpeto, unhas luces negras fixeron asomarse a ventá. José Manuel conta ao diario El Progreso o que viu. Era como un círculo moi grande, como unha especie de nave que ao chegar ao chan iluminouse, desprendía unha luz tan forte que iluminaba toda a finca. Cando viu que se trataba dunha nave, José Manuel colleu unha linterna e baixou ao campo. Unha vez alí viu uns bultos que saltaban como monos, que José Manuel identificou como tripulantes da nave. Xa que enfocou para eles coa linterna e dixo: "Baixade, baixade!" O que che fixen?
Se quería matarme, matábame ali mesmo. Non me importaba matado. José Manuel estaba moi asustado e decidiu ir á casa de seu irmán Cesario, que vivía próximo a él. Cando chegou á casa do irmán e lle contou o sucedido, este tranquilizou. Seguro que son as luces de algunha discoteca de Lugo. Por que? Vende friol. Joder, a potencia, chaval. Media hora despois, José Manuel volve a súa casa. O ovni e os extraños bultos seguían ali. El decide subir para a súa habitación e miralos desde a ventá. Ao ver que non facían nada, ou quizás rendido polo sono, José Manuel bótase a dormir. Violeta Pérez, algo que aportar desde a psicoloxía a esta extraña reacción? A ver, eu son moi fan de José Manuel. En plan, mira, non hai nada que facer aquí, pois vou soar, xa está. Non chamas a ninguén, Encántame o de non fan nada, non? En plan, entretener. Tipo, vaya chapa, se non fan nada. Pa que quero bultos no meu xardín se non fan nada? Eu teño o truco infalible cando queres que algún bicho vivinte se mova, que é o que facía a miña abuela. A miña abuela, cando estaba preto dun gato, facía como que ia a estornudar e facía hatch! Infalible absoluto. Non había animal que non reaccionase a ese sonido. Eu creo que tería funcionado. Hatch. O caso é que estes bultos sí que se movían. E pola tranquilidade de José Manuel, igual froito do seu aplomo, podríamos decir que foi unha alucinación, verdad? Non sei, o historial clínico de José Manuel. Pero eu quero creer. Eu neste caso I want to believe. O día seguinte, na ira de José Manuel podían verse as pegadas deixadas por aqueles seres. Pegadas de 3 dedos. E moitos curiosos de Lugo achegáronse ata a casa de Manuel. Que pasou aquela noite en Friol? Que foi o que realmente viu José Manuel? Aquí poderíamos tomar as palabras do noso ufólogo de Meceira, o profesor Marcelino Requejo, que a respecto dos ovnis di: non sabemos o que ve a xente, pero certo que ve cousas. Marcelino, oftalmólogo. Eu no caso da primeira historia eu penso que sí que houbo visitantes. Na segunda creo que José Manuel inventaba este tipo de acontecementos todas as semanas, porque me parece chamativo que vai á casa de Cesario, contalle que ten un ovni no seu xardín e Cesario dice: será unha discoteca, marcha pa casa. É que esa outra alternativa, o sea, acabo de comprobalo, de Friol a Lugo hai 25 kilómetros. Como ten que ser a luz dunha discoteca para que a vexas a 25 kilómetros de distancia? É máis improbable que sexa un ovni, sinceramente. Bueno, no ano 96 podería ser perfectamente un concerto de Shania Twain. Let's go, girls. Pero como explicades as pegadas? Eu só digo que a verdade está aí fora. Como explicades as pegadas de 3 dedos? Este é o misterio. Hemos escapado da central nuclear das Pontes. Segundo o viaxeiro no tempo, Eno Alaric, o pasado 23 de marzo ia ter lugar a invasión alienígena. Durante a semana posterior, moitos medios e personalidades de redes sociais facían chanzas sobre o acontecido, confiados xa a toro pasado de que non ia acontecer. Mas alguén foi mirar a Lugo. Alguén mirou os campos de millo de Lugo. Que está pasando en Lugo? Estarán acaso os alienígenas parados á beira das 6 despois de meter a nave nunha fochanca? Estarán buscando a combinación de tren para unha invasión ecolóxica? O misterio está aí fora, amigas, aí pasando o guitirizo.
Pois moi ben. Despois desta reportaxe a fondo sobre a seguinte nova tendencia de turismo en Lugo. O sea, antes era para comer Lugo e agora é para aliens Lugo. É o Zimbabue de Europa. Sígame, sí, aquela historia de que contara o puto Pablo de Bulaguayo. Ten sentido, xente. E hoxe paralelismos, que a historia do cole e de Marcelino. Sí, sí. Para seguinte, a ver se conseguimos xuntar a todos os expertos de ovnis do Tigre e facemos unha convención. En fin, pasamos xa a última sección do Tigre de hoxe. A última palabra vai na ter Philip, que coa súa historia típica de Valdeorras, de acios de uva de fin de outono, só conseguiu o último posto. Encántame. Papa, parara, papa. Let's go, girl. Feel like a grapevine. Non sei, xa, non teño ningún control sobre o programa. Rasputin, Philip, Every day is a winding road. Mira, un ovni. Philip, de que nos vas a falar hoxe? Vou seguir cantando. Por eso se oye este refrán. Que viva Inglaterra, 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 na, na. Vamos meter máis goles que vos, na, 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 na. Wow. Gravísimo. Aplaudiría, pero hasta Da vergoña. todo superado de Esa foi un cacho da canción de Manolo Escobar e tamén un cacho dunha canción que se compuxo para Inglaterra no Mundial do 98 cando Michael Owen marcou un golazo contra a Argentina, pero perdimos nos penaltis. Ninguén comparte a túa dor, Philip. Hai feridas que non curan, Pero España tamén, porque España tamén perdeu mundiais. E eu, durante o tempo que residín neste país, dinme conta de que a pesar de todas as nosas diferenzas, que son moitas, os españois e os ingleses temos certas cousas en común. En concreto, hoxe vou adentrarme de algunhas destas semellanzas que existen entre os nosos dous países e vou falar dos equivalentes británicos de cousas que hai en España no espazo e tamén no tempo. E a primeira cousa tipicamente española da que quero falar é o seu equivalente inglés é Risto Mejide. Especificamente o papel que desempeña Risto Mejide en Got Talent, que é o de ser cabrón. Un vai ali e canta, e Risto Mejide e os outros dirán, non sei quen máis está, Chanel ou alguén, dirá, sí, bueno, gustoume, non é o mellor. Risto Mejide dirá algo así do estilo, mira, cando tú cantas, a miña polla tería que estar dura, pero agora mesmo é como puré de patacas nun calcetín. Entón, desempeño o papel de cabrón. Pois en Inglaterra temos a nosa versión, que é Simon Cowell, Simón Bacanal, que de feito é o creador dos formatos de Got Talent, de Britain's Got Talent, e X Factor, Factor X. É un señor moi entrañable, cos dentes así, moi brancos como Nicky Jam, e pel color de Donald Trump, que está aí no seu trono de superioridade, desta superioridade que ten para criticar os demais, os que van ao seu programa, para buscar a fama, para triunfar na música, pero todos terminan sendo esmagados polas súas críticas. Entre eles, por exemplo,
o noso equivalente dos gemeliers. E adianto agora que temos dous candidatos a equivalentes de gemeliers. E ningún dos dous candidatos é británico. Primeiro... Pregunta, Philip, candidatos de un xemelgo e outro ou de xemelgos? É verdade. Candidatos para cada Tiña un. que aclarar eso. E ningún é inglés. A Casualidade. ver, non son lo ingleses, creo. pero son famosos en Inglaterra. Os One Direction. Todos tedes moita cara de onde coño vai con estas historias. No, vaya, parece unha sección que ten todo o sentido do mundo. A ver, son dous pares de xemelgos. Ah, bueno, vale, así sí. E os primeiros teñen unha conexión con Simón Bacanal, que eu quería contar máis historias de así polémicas, pero resulta que non ten tantas. Oh. O segundo candidato que mencionarei non ten moita conexión con Simón Bacanal, así que vou nunha orde rigorosamente establecida. O primeiro é Jedward. Non sei se vos soa. Como? John and Edward, Juan e Eduardo. Non sei se vos soa. Ta, ta, tará. Let's go, girls. Eduardo Twain. Eduardo xurdiu como fenómeno no Got Talent o Factor X no 2009 e ves no vídeo como aparece no escenario e dicen "Alright everyone, clap your hands, let's go!" E Simón Bacanal inmediatamente dice Que facedes? Por que falades con acento americano se sodes de Dublín, que son irlandeses? Claro, representaron a Irlanda no Eurovisión de 2011. Pero Eduardo xeraron que Simón Bacanal, Simon Cowell inmediatamente odiaba moito a Eduardo, porque realmente son como un par de duendes con pelo como se reciberan un gran choque eléctrico. Como os gemelios. Como gemelios, sí. Sí, a verdad que os gemelios parece que recibiron un choque eléctrico tamén. Pero Eduardo, sí. Oh, Dios. Acabo de ver aos Eduardo. Acabas de verlos, ¿no? Dios. Pois mira, a verdade é que son uns valientes porque foron a Got Talent con 17 anos e aparecen aí no escenario cunha actitude realmente loable e sí que molestan moito con súas vociñas así de "Come on guys, raise your hand, all right, let's go, we're the best." Pero xeraron unha onda de popularidade con ironía, digamos, que se chamaba que os periodistas chamaban o paradoxo de Eduardo, porque resulta que como molestan e cantan mal, pois Simón Bacanal, que era moi pouco popular, porque era o cabrón, pois el sí que os odiaba. Entón, por ese motivo, o público quería que gañaran. E, de feito, resulta que a embaixada de China está ao lado do plató de Got Talent. E circulaban rumores de que había tantos fans de Eduardo así pululando polas rúas que a embaixadora non podía traballar e estaba moi enfadada. E ela, a embaixadora de China, tivo que escribirlle unha carta a The Sun para desmentir eso e decir que realmente que lle gustaba moito Got Talent. Evitando o choque diplomático por estes cantantes irlandeses. The Sun conseguindo salvar a Inglaterra da guerra un día máis. Pero mira, Eduardo non son os únicos candidatos a equivalente británico a gemeliers, porque tamén existen The Cheeky Girls, as nenazas impertinentes. Pronomes. Porque aquí hai un matiz importante. A ver, a mí se me pregunto os pronomes destes señores co pelo para arriba, ello. No, pero ese nenazas é un plan. As Cheeky Girls son as nenazas impertinentes. Sí, a tope. Vale.
Sí, pequeno inciso do Guillermo Editor, só peño a facer o aviso legal que aclarar que a traducción de nenazas para chiqui girl é moi pouco adecuado. Debería ser simplemente rapazas. Nenazas, por favor, intentad pensar que non o dixemos, vale? Son Mónica e Gabriela Irimía de Rumanía. De Rumanía non é o apelido, son rumanas. Pero estas son as equivalentes a Azúcar Moreno. Sí, parece máis ben, sí. Mira, sí, pois mira. Pois son máis famosas en Inglaterra que en Rumanía. Eu mirei que a súa páxina de Wikipedia en inglés é máis extensa que a páxina en rumano. O local son o equivalente en inglés. E son sobre todo famosas por unha canción de 2003 que se chama The Cheeky Song. E creo posiblemente se trate da peor canción da historia. Dice, por exemplo, ven aquí e sorrí, non sexas tímido, tócame o cu, esta é a vida. Somos as nenazas impertinentes, vos sodes os chavales impertinentes, y sigue así. Vale, esto sí, esto requiere acotación. Esta traducción de Philip está sendo acompañada por unha imaxe que Violeta nos está ensinando das Cheeky Girls con Boris Johnson, vale? Necesitamos comentarlo porque o programa evidentemente tivo que parar durante uns segundos mentres asumíamos esta información. Documentos que nos trae a nosa correspondente en Londres, básicamente. Bueno, pois a letra parece unha cantiga de amigo. Vou traducir un pouco máis. Dice, xamais pregunto a onde vas, xamais pregunto o que fas, xamais pregunto en que pensas, xamais preguntarei se serás meu, ven aquí, sorrí, non sexas tímido, tócame o cu, esta é a vida. E aí deuse borracedo. Tócame o cu, esta é a vida, A verdade é que joder. Sabiduría, sabiduría. E outra cousa, mira, que os ingleses e os españois temos en común é o racismo contra os rumanos. Pois sí, mira, é unha cousa típica de España. En Inglaterra tamén o racismo é moi típico. No 2005, Mónica apareceu nun vídeo, porque nese momento, non sei se lembrades aquí, pero foi un momento en que varios países, entre eles Rumanía, estaban a punto de entrar na Unión Europea, así que obviamente moita xente moi ben informada e moi intelixente entrou en pánico pola enorme ondeada de inmigrantes rumanos que estaba a punto de chegar. Así que Mónica, para a BBC, gravou un vídeo en que falaba a favor da inmigración rumana. E a verdade é que me parece un vídeo interesante porque, por un lado, fala dende a posición de que non, os inmigrantes rumanos son traballadores, eu e a miña irmá estamos aquí, agradecemos ao país polas oportunidades que nos deu, pero tamén non deixamos de traballar, somos un factor positivo nese país. Vos escoitastes a canción, creo que estaredes de acordo. Factor positivo. Pero tamén... E, bueno, en parte porque seguramente eran as súas ideas, pero tamén sabendo que a xente que tiña que convencer era dunha ideoloxía moi conservadora, pois utiliza un argumentario moi conservador e dice, claro, os rumanos somos traballadores, non somos como os pobres ingleses que viven do Estado. O mellor o goberno que teria que facer é abolir esa cultura de vivir do Estado e non traballar. Que alguén lle quite o micro a Sonia. No, Sonia, no. ¿Dónde te sentaste, Sonia? Pero sí, é un vídeo interesante. Básicamente consiste niso. Os rumanos sí somos traballadores e o problema somos os pobres en Inglaterra que viven do Estado. Hai que quitar as subvencións. Pobre comunidade rumana, tío, que a súa representante sexa Sonia das nenazas impertinentes. Quer dizer, non teñen outro representante da sociedade civil que intente defender a inmigración rumana, sabes? Jo, duro.
Non sei se se hai outros rumanos famosos en Inglaterra, non estou seguro. O Conde Drácula. Pois está moi ben que menciones o Conde Drácula, porque iba a mencionar outro caso moi curioso de racismo contra os rumanos. Lo de racismo sempre me río, como eu son branco, nunca me vai a afectar negativamente, así que son risas. Vale, sigo. Let's go, Mira, Sonia. En 1997 había un candidato ao liderado do Partido Conservador Británico que se chamaba Michael Howard. Miguel Howard Comodoro, gústame. Miguel Comodoro. Como Howard Doro. Come maderas. Bueno, en fin. Michael Howard quería optar ao liderado do Partido Conservador. Unha das súas opositoras era unha deputada que se chama Anne Widdecombe, que é unha persoa que fixo unha carreira política baseada en apoiar sempre as posicións máis retrógradas que hai. De feito, é unha persoa que é coñecida por unirse á Igrexa Católica porque decidiu que a Igrexa Anglicana era demasiado progresista. E Anne Widdecombe comentou que Michael Howard, que era fillo dun neto, de algún aristócrata, aí está, sí, algún aristócrata rumano, decía que tiña un aire nocturno. E isto, como un efecto dominó, propulsou toda unha campaña propagandística en que Michael Howard aparecería en caricaturas, en viñetas como Drácula. E tanto él como Anne Widdecombe como outros políticos recoñecen que isto foi a clave da súa derrota nos comicios do Partido Conservador. Tengo un aire nocturno. Pero É o ataque de máis baixo nivel que escoitei na miña vida, tío. De verdade vades votar a este tío? Non ten un aire un pouco nocturno. Pero, bueno, non vos preocupedes que a historia termina ben, porque Michael Howard no 2008 sí que se fixo co liderado do Partido Conservador e foi o líder durante 2 anos nun liderado que se caracterizaba pola súa falta absoluta de popularidade e carisma. É pola prohibición do allo. Despois de Michael Howard, o líder sería David Cameron, que podería ser David Cameron, podería ser David Camareiro, David de Cameron de Boccaccio, como que irades. E no 2010 pasou outra cousa que, sí, hai que lembrar que estamos nunha sección que é sobre os equivalentes británicos de cousas españolas, pois outra cousa que houbo en España, que tamén houbo en Inglaterra, foi o fin do bipartidismo despois da crise de 2008. E no 2010 celebrouse o primeiro debate entre candidatos na televisión e, ademais, entre os candidatos de 3 partidos, non solamente dos 2 tradicionais, senón de 3. Así que estaba David Camareiro, do Partido Conservador, Nick Clegg, Nico Crego, dos Demócratas Liberais, e Gordon Brown, o Gordon Flon Marrón, do Partido Laborista. E do mesmo xeito que en España Pedro Sánchez gañou as eleccións por ser un home extremadamente atractivo, non discutamos máis ese punto, é así. Pois Nico Crego conseguiu que os demócratas liberais pasasen de ser unha terceira forza moi pouco convincente a ser potencialmente un partido que podía gañar eleccións a base de ser bastante guapo. Vou vos ler un pouco dun artigo de The Evening Standard que se publicou 16 de abril do 2010, o día despois do debate electoral, en que vemos
esta importancia do aspecto físico do líder. Empeza o artigo dicindo que os programas de ITV, que en Inglaterra é unha canle de televisión, e non todos os programas son sobre coches. Os programas de ITV son moi cutres hoxe en día. O nove debate electoral non era ningunha excepción, e fala, por exemplo, de como o público parecía un congreso de zombies xeriátricos. Pero bueno, fala sobre todo os candidatos, e dice: se estás só, Cameron até pode parecer razoablemente guapo, pero cando o ves emparedado entre o tosco Gordon e o regularmente atractivo Nick, está claro que non é tal. Cameron ten unha cara extraña e fofa, sen pómulos nin beizos, como se a súa cara fose unha máscara que poderías quitar dun tirón. Podería ser un Habsburgo. Agora ben, Gordon ten as súas propias peculiaridades, como chuparse o beizo inferior despois de cada frase, un tic que adoita observarse só entre as carpas douradas. Cando pensaba que podía estar gañando o debate, soltaba aquel sorriso sen alegría que revelaba uns dentes nos cales prefiro non pensar demasiado. Resulta que Nick Clegg ten a vantaxe inxusta de parecer normal. Efectivamente, houve moito debate na prensa. Eu lembro naquel momento, porque estaba a punto de cumprir os 18 anos, estaba informándome de política. E eu lembro que houve moito debate, como non vos parece unha estupidez que a popularidade dos demócratas liberais suba así tan de repente solamente porque o candidato é medianamente guapo e fala ben, pero bueno, as cousas moitas veces son así en política. Pero fala dun estándar baixísimo, porque Pedro Sánchez é un tipo guapo en calquera contexto. Quer dicir, é un tipo guapo se o colocas entre persoas guapas. Mentres que aquí rozar o 5 chegaba menos feo. Claro, o sea, era cuestión de non ser horripilantemente feo, sabes? A ver, eu despois de que as principais portavoces sexan as chicas chiquillas descaradas, que este tío sexa popular por ser guapo, empezo a non fiarme da credibilidade deste país. Igual por iso me deron traballo, eu que sei. Era por un casual o máis alto dos candidatos? Que difero alturas. Porque creo que o gordinflón marrón é bastante alto. Pero terás que mirar en foro alturas. Porque hai unha cuestión que é a teoría das alturas, que é que o xefe de Estado, o rei, mide, sobrepasa o 1,90 m. Mariano Rajoy sobrepasaba o 1,90 m. E Pedro Sánchez nas últimas eleccións era o único que sobrepasaba o 1,90 m. En caso de perder, pasaríamos de ter unha altura de xefatura do Estado de 1,90 m a baixar hasta 1,70 m. Entón, seguramente a teoría das alturas teña bastante que ver con a victoria de Pedro Sánchez. Como explicas a Sarkozy? Xa. Porque Shaquille O'Neal non é o presidente de Estados Unidos. Porque non se presentou. Xa, pero Francia niso ten como unha historia particular, porque Napoleón e tal teñen como unha historia de líderes baixiños atractivos, sabes? Non debe ser unha cousa cultural deles. Sí que aproveito para mencionar do mesmo xeito que Michael Howard caeu, foi derrotado por motivos estúpidos, tamén o foi Ed Miliband, Eduardo Muiño da Veiga, despois no 2015, nas eleccións do 2015, era o líder do Partido Laborista, e o día antes das eleccións, pois os tabloides sacaron unha foto del comendo un bocata de bacon, pero de xeito, unha foto moi pouco elegante, como ten os ollos así como cruzados e medio pechados, e como creo que hai ketchup como caendo pola camisa ou algo así. E
Bueno, digamos que o mito popular é que perdeu as eleccións pola foto do Bacon. É certo que houve unha foto en que Theresa May saiu comendo, creo que unhas patacas de forma pouco elegante, e Ed Miliband tuiteou Teresa, creo que temos que falar. en Inglaterra é moi importante, ademais de ser, non digo guapo, senón non feo, é moi importante non comer de xeito pouco impropio dun lord. Joder. Detalles que se non es nativo non aprecias. Agora pasarei a última cousa inglés. Hai que ir acabando, Fil, hai que acabar que nos pasamos do tempo, senón. É que bueno, vale. No, bueno, non vos falarei de Mr. Blobby, de señor Masa Amorfa. Joder, brasillo de puta. Bueno, non vos falo, só vos digo que era o equivalente inglés a Trancas y Barrancas. E era un monstro horrible que decía Blobby, Blobby, como tiña unha voz distorsionada, e aparecía na tele, tiña unha popularidade inexplicable. E hai varios creepypastas sobre él, son todos altamente aburridos. Para darvos un exemplo, hai dun tío que explora o parque temático abandonado do señor Masa Amorfa, e ten frases como o parque temático pechou despois de 13 semanas, o Concello gastara 2 millóns de libras, pero resulta que non había suficientes visitantes como para xustificar a continuación deste parque, e decidiron votar unha moción de censura ao alcalde, e que xa ves, non son creepypastas que esto, por favor, traducir. Me quiero matar. Está escrito por un funcionario de Hacienda. Lamentablemente non presentaron o informe STC. Eu recomendo que busquedes a Mr. Blobby, a señor Masa Amorfa no Google, no YouTube, mellor. O vídeo en que descubre en que Noel Edmonds lle di que non pode viaxar a Nova York e empeza a golpear a cabeza contra a pared, e logo ten que ir a súa habitación, que é unha especie de castelo no plató, e dende aí empeza a chorar e salta chorros de auga para baixo, pero resulta que Noel Edmonds está de coña, así que vai a Nova York e está moi contento e vai xa correndo, xa non golpea a cabeza contra a parede. Está moi ben. Estou seguro que o vídeo está ben, pero non tan ben como esta descripción. Dios, dá moi mal rollo. Vou pechar a miña sección coa lista de cousas españolas que non teñen equivalente en Inglaterra. Iker Jiménez, Las Supremas de Móstoles, As Luces de Navidad de Vigo, La que se avecina e Os Touros de Osborne. E xa está. Soy moderno, soy eterno y lo estoy pasando bien. Soy vampiro con melena, soy un Drácula yeye. Drácula yeye. Drácula yeye. Drácula yeye. Drácula yeye. Ai, pois moi ben. Despois deste non sei, paseo, tour, feria dos horrores que acabamos de vivir. Soa xa o tigre de The Omens, e iso significa que chega ao seu fin un novo episodio do Tigre do Futuro. Entrei hoxe no tigre pletórico e penso que saímos todos pletóricos e cheos de confianza en que Shania Twain e Mr. Bob Blobby anidarán hoxe nos nosos soños. Quero dar as gracias ás miñas cómplices do oráculo de hoxe. Se vos gustou e non vos queredes perder as seguintes entregas do Tigre do Futuro, podedes suscribiros en iVoox, Spotify, Apple Podcast, YouTube, ou seguir en xeral o que facemos desde A que cheira papá. Emplazamoslo xa para o seguinte tigre, que quen sabe o que agarda ali. Un saúdo e ata a próxima. Tigre, tigre, quen te pode deter? Fai no pedazos e bañate no que quede ver. Nunca pensei ter que arrancarche o corazón. Nunca pensei ter que arrancarche, pero estou pensando